que é a zona que máis se visita. Eu quixera agradecer a todos os viaxeiros do tren que ven ao 100%, que seguiran apostando por esta viaxe a pesar das circunstancias. Hai que ter en conta que a vía quedou aberta onte mesmo venres ás 7 da mañá, e ese mesmo día, a primeira hora, decidiuse seguir con esta viaxe. Tanto Renfe, que é o operador, como o Inorde, que colabora con nós nestas liñas ourensás, e a Axencia de Turismo de Galicia. E Naide se deu de baixa, puidemos, como vedes, completar a viaxe perfectamente. O tren ben cheo, e tamén, unha satisfacción recuperar esta liña dos trens turísticos de Galicia, que estivo paralizada 2 anos, porque